Hola, buenos días. Soy Mónica, soy terapeuta ocupacional, trabajo en un centro de día de Dodro, que era una antigua casa rectoral. Aquí o despacho do cura. Este xa é o noso centro de día, cos banquiños, a viña, que nos dá moita sombra polo verán. Por aquí entrade. Agora veixemos que me vou cambiar, vemos no momento, vale? Bueno, xa estou cambiada. Vamos agora a subir porque vou facer a sesión de psicomotricidade. Temos divididos a os 44 usuarios que somos, temos divididos en tres grupos, según as súas capacidades funcionais. Como estamos hoxe todos? Bien. Bien, non me creo nada. Como estás, Paulina? Bien. Fina, quere que chiquitas gafas? Dixme, fila. Sí. Que dame mal? Non. Deixaste. Ah, non che queda, quédense ben, que pareces unha celebrity. Vamos a coller unha parexa. Agarra, tequinda, teño ben onde coller. Vamos a facer un masaje a nosa parexa. Frotamos aí nos cadrís. Agora tens que dar ti a él. Si, home, si, é por donde, por riba, por baixo. Pasa, xa ben. Estamos moi ben. Hombre, que menos. Ainda non gosto que vai a dar de ver estas diversións. Quero dicir que aquí fixen eu xas poesías. E os chavales de padrón do colexo invitaronme a ir con que ir a comer con eles, mas a conocerme a ver que señora fora que fixera a poesía. Fuimos moi pouco ao colexo, hai que dicir a verdad, pero si sí nos enseñaron a tener que respetar. Los nietos a los abuelos los quieren cuando son niños, pero según van creciendo le van perdiendo el cariño. Ya me despido de ustedes con lágrimas en la vista, dándole un fuerte abrazo a todos sus pensionistas. Bueno, vaya una ranchera. ¡Movemos ese esqueleto! ¡Ahí, muy bien! Una, Timoneles, atentos, Venga, vamos remando esta catoira, que falo yo sempre, sempre terminamos batendo contra as rochas, e todo iso pois motivos, e bueno, e fan eses estiramentos, tanto de brazos, baixan a cintura, e van collendo como máis mobilidade. E cando lle botar a lengua, o vixinho outra vez, veña. Entón, se ti lle fortaleces a lengua, sempre lle ayudarán mellor, e xudaralles pois mellor a facer bolo e a tragar. A mi vai moindo bastante ben, solo que ainda me vai nas pernas, porque eu queimando malamente, pero que tal se porta? Moi ben, moi ben. Non sabe o que é niña? Rematamos a ximnasia e agora vamos a activar un pouquinho a mente. Como agora temos cartos novos, vamos a utilizarlos un pouquinho no que son as compras do día a día. Cal é o billete máis pequeno que existe? Moi ben. Cal é a moneda máis pequena, Paulina? A perra. A perra xa non existe. Un céntimo. Un céntimo, verdad? Carolina ten un lagarto pintado. Ten con Dios cuidado, Carolina, que ainda lle revolo o rabo. ¡Bravo! ¡Muy bien! Estamos trabajando en grupo reducido porque debido a súas patoloxías temos que intentar que centren máis a atención. Empleamos materiales que teñen colores chamativos e que sean difíciles de equivocar. Pura, onde vai o amarelo? Perfecto. Bueno, chicos, ahora imos rematar a actividade que de tanto comprar comida xa ten que entrar a fame, non? Está boa? Está, está. Está rico. Xa vas a casa. Máis que ao menos. A onde vamos, Moncho? Agora vou me dedicar un pouco a descansar, a ver se dormo unha siesta. Esta antes era a cociña do cura. Dedicamos ya o descanso. Ahora van a descansar máis ou menos unha hora, non, Moncho? Quen quere trai a súa manta e o seu cojín. E Moncho vai practicar agora o deporte nacional. Ala, non só mentre se les descansa, dous turnos imos a comer. Que nós tamén temos que repoñer fortes. Voste de acorda como era isto antes? Acordo. Este rapaz, eu vivi sempre aquí, coño. Aquí, cando había cura, que fora moitos anos que non hai cura. A tarde, pois, viñamos rapazes aos catequeses, a iglesia. Pasámoslo ben. Mellor que agora, me parece. E a que xogaban vostedes? Bueno, o trompo, a mariola, como decíamos nós, as tornelas, a pasar o tempo. Con quen vive? Solo. E apáñase solo na casa? Pois hai que apañarse, porque hai que facer a comida se quer comer. E lava a roupa tamén usted todo? Non, non, non. Non se ve unha chica na lavadora, lava a roupa, non na lavadora. Aquí hai sempre con quen falar. E fanse moitos amigos aquí? Hai de todo, que non quero todo, hai que reparte cos amigos. Eles cando chegan aquí, ao principio, pois claro, pensando, isto vai ser unha garra, que se deu. Non teño moitas ganas. E despois a verdade é que nos contan que durante a fin de semana estaban dicindo
Si fai longa. Que no es llegado día para vivir. Bueno, Teresa, es un caso que tenemos súper reciente. Era una persona que estaba muy reacia a asistir, estaba bastante deprimida. Ay, paseando, tía. El caso, hasta me dieron los vecinos. Que tiene otro color en la cara, que me pica la cara, tía. Nada de comer muy bien, estuvo aquí como un hotel. Eso, bueno, cinco estrellas, una cosa, pero en nada, en cuestión de qué, de una semana, sí, dos días. Oh, ay, globo. Estamos jugando a bola y un poquito tratando de que el globo se aguante o máis tempo posible no aire, non? Ai, mi madre. De momento vai o Celta ganando e frente ao Dea porque vai con 5. É bueno. Temos esta libreta na que cada vez que nos pasa unha anécdota anotamos. Tem moitas de Paulina, que xa conocedes, porque Paulina é exacto. Atómica. Eu creo que podíamos escribir un libro con ela só. Recordo unha temporada, ela chegaba dicindo que tiñan un auxiliar no Servicio de Axuda no Fogar, que lle falaba castelán e que entón quería aprender a falar castelán. E dicía, lle, mira, e luego en castellano, como se din os collóns? E dille Laura, son os testículos, dille, bo, esos son os que van con Jesucristo, dicía ela. Estou contentísima por todo, por la xente, por o traballo, por todo. Hai que facer a gimnasia, hai que escribir, hai que pintar, hai que facer de todo, aos amigos están a facer todo. Que facía usted antes, cando era máis nova? Ai, traballaba moito na labranza. Moito, moito, e anduve con unha burra ao leite polas portas, 35 anos. Xa traballa meus pais na labranza, iba a erva para as vaquinhas, criábamos puchinhas, moito. E agora que tal lle vai? A min, vai moi ben, só que tiña moitos aniños, 90. Vou indo, gracias a Dios. Ainda limpo por debaixo dunha placa o polo todo. O sábado facía moita limpieza. Justo me traballar, muller. Se estou quieta, estou mal. Tenho que traballar. Vémonos mañán. Vémonos mañán. Pórtate ben, que despois todo se sabe. Ala.